Sí, o radón é un gas nobre, pero de moi malos modais. É que, a pesar de ser inodoro, incoloro, non reaccionar con case nada, e, ademais, 100% natural, cada vez que aparece o seu nome soan todas as alarmas. Así que a pregunta é... Por qué? Pois ben, o radón procede da desintegración do radio, que a súa vez vén do uranio, que, como todos sabemos, é altamente radioactivo, propiedade que comparte cos seus dous descendentes. Máis concretamente, emite radiación alfa ionizante, o que quere dicir que quende aportar protóns a outros átomos, alterando así a súa carga e, en consecuencia, rompendo enlaces. Unha das principais fontes de radón é o granito, e diso en Galicia temos a sobra. Así, este colase no interior das casas a través de brechas e outras aberturas. Ao inhalalo, chega aos nosos pulmóns, onde emite a radiación da que falábamos e rompe os enlaces do ADN. A maior parte serán reparados, pero outros non o farán ou farán o mal, dando lugar a células cancerosas e... ao cancro de pulmón. É por isto que o radón é o segundo principal responsable deste tumor, despois o tabaco, e, se se xuntan os dous factores, a combinación é terrible, pois a probabilidade de contraer dito cancro multiplícase por 46. Por sorte, detectar e eliminar o radón é relativamente fácil, así que se sospeitas a presenza deste gas, o mellor é que pidas axuda. E iso é todo, espero terche sido útil. Chao.